Boas, benvidos a Cortar Barrueta. Benvidos a Pecho 3. Lord, I can't change. Won't you fly free, bird? Yeah. Jugamos dos, contigo de cuatro. Dale, Un contigo pero de adentro. cuatro. No, Buscar dos un pero no, adentro. no porque pueden cambiar. No porque pueden No cambiar. que cambia. Pero sí hacemos pecho 3. Pero sí pecho 3, contigo de 3. David Simón, silencio, por favor, silencio na sala. Silencio se rueda. ASMR by Junior. Oxe, Perde aire, tío. sí, sí. Perde aire, A pobre. verdad que De aire podcast está pinchado. benvidos ao podcast máis silencioso de toda a LEP. Bueno, que tal? Como estamos? Cortar barrueta. Home. A ver, estamos ben. Mellor. Sí. Estamos ¿no? mellor. Estamos en playoff, Estamos en playoff, estamos en un balance neutro, como esperábamos. Pues increíble. Justamente. Sí, ¿no? Home, ao principio de tempada 0-0, 2-2. Bien, porque encima non houbo cancelación, porque optamos pola introducción light, que era do silencio, e non a das Das caretas. As caretas de Barrueta. No, eso... Para empezar os tres, eso teria sido gordo. Sí. Pero, bueno, realmente a mesa préstase e tal, así que nada. Bueno, vamos ao que nos atende, que ven sendo o Obradoiro 79, Melilla 59. Joder, Que ben, que marcador tan, puido ser, tan radiofónico. Puido ser máis, Puido ser máis. Tamén eso de que... Mira, canto baixamos a cantidad de puntos que nos meten. Sí. Sí, ben, Aí hai que... Por debaixo de... Se deixas os equipos por debaixo de 60, seguramente gañes. Moi probablemente. Bastante probable. Incluso na casa, se os deixas debaixo de 70, pode estar bien. Firmamos, non? Firmamos. Incluso en teoría con Epi por debaixo de 80. No, técnicamente... Aquí non, 79. Según o logaritmo que quere el deixar por debaixo de 16 Algoritmo. A ver, puntos. hai No, que el quere deixar un logaritmo. Hai que decirlle que o logaritmo é unha función matemática que non se pode utilizar para iso. Non sei, eu non son entrenador de baloncesto, non sei se se poden utilizar logaritmos ou algoritmos. Si son neperianos, igual sí. Claro. Bueno, Exponencial. claro, técnicamente o obxectivo que se marca o equipo é deixar os rivais por debaixo de 16 puntos ou en 16 puntos en cada cuarto, polo cual, se que deixamos debaixo 64, win. Vale. E se hai algún partido que deixemos o rival debaixo 64 e palmemos, eu creo que hai que disolver club. Sí. Delete club. Presuntamente. Sí que é verdad que hai un par de lecturas aquí importantes do partido, ¿no? Que dices menos de 60 puntos encaixados e de feito co cuarto no que máis nos meten, no último cun partido totalmente roto que nos meten 18, pero ata aí son 16, 16 e 9. Teñen un terceiro cuarto terrorífico eles, que creo que están como... Meten 6 puntos, creo que empezan en 33, 32, ¿no? 16 máis 32. 32, e creo que están en 38 como 5 Falta minutos ou sí. unha cousa así. É unha locura. E de feito en roda de prensa Hai un parcial de 19-0 do sí, Obra. non se notou no campo tanto. No, eu de feito estive no revisando hoxe un pouco aí o partido e de repente digo, ostra, estaban bastante apretados porque a falta de 7:30 ou de 8 minutos do terceiro cuarto, se recén empezado tras o descanso, estábamos, creo que era 7 ou 8 arriba e poñémonos pues, 26, creo que se chega a poñer o equipo. E, a ver, aí a lectura que hai que facer é que parte de mérito ten o Obra, que eu creo que sí que é certo que se defende mellor, non? Sí. Moito mellores axudas, conseguindo que bastantes roubos, sobre todo moita pérdida de Melilla. Eu creo que víamos de Guipúzcoa onde xa vimos que a intensidade era outra, neste partido confirmouse. Tamén é certo que un equipo como Melilla pois axuda bastante a poder ser, pero ti vas 25 arriba e vimos que a intensidade do equipo en defensa era similar. Non se baixou nunca as mans e defendeuse moi ben. De feito, xogadores tipo Barcelo, que non é un especialista, de feito estivo moito rato no banco polas dúas faltas persoais que fixo, ao final na segunda parte
vese que se move moi ben os brazos en defensa, líneas de pase, está encima, bueno, bastante ben. Si, hai moitas mans. Sí, eu creo un partido que ven en un momento, un partido relativamente sencillo que pode axudar a salir o equipo un pouco desas malas sensacións, sabes? A veces necesita un partido que fluya para que emecen a entrar nos tiros, a contagiar o resto todos de densidade. Sí. Eu creo que más que nada pode reafirmar un pouco a idea de xogo de Epi, ¿no? De vamos a intentar roubar e correr, facer canastras fáciles, ¿no? Porque sí que é verdad que eu creo que no resto tampouco se viu un acerto desmedido para nada. Ao final son 79 puntos, conseguindo que eles fagan 21 perdas e rascando 21 puntos xusto tras perda, o sea, un punto por cada perda do rival, está bastante ben, e bastantes son canastras relativamente fáciles, ¿no? Contra ataques, pues vimos algún de Quintela ou de Brito, que un 2+1 que pitaron inicialmente unha antideportiva. Claro, eso eu creo que corta moito o ritmo de ataque do rival, te axuda a defender mellor a seguinte xogada e encima tú anotas con facilidade. Pero bueno, a sensación que teño é tampouco tivemos un acerto bárbaro, porque en triplas de feito temos un 31%, outra vez unha porcentaxe relativamente normal. Sí, máis alá de Justillo. sí, un día no que non está acertado Barcelo, ¿no? Que ten un de 5 en triplas. Anderson fai o que esperamos, un de 4. Sí, con dúas piedras. Westerman fai o que esperamos, 2 de 6. Barrueta 4 de 10. Barrueta, que hai que decir, ametralladora. Claro, a ver, o acerto, sen acerto, 4 de 10. Bueno, a ver, é un 40%, claro, non está mal. Comprar, quer decir, podes comprar. Problema dese 4 de 10 para min, que dos 6 fallados hai mínimo 3 que están moi mal seleccionados, que son mala toma de decisións, sobre todo algún con opcións moi claras, por exemplo, nun contraataque 2 contra 1. Vale, co partido resolto, pero precisamente que o fagas co partido resolto, a min o que me fai pensar é que un tirador como el vai non facer tamén co partido apretado, e ao mellor aí eso era unha canastra fácil, que de feito, se non me equivoco, iba Grela xunto a el correndo, que lle viría moito mellor seguramente esa canastra de 2 fácil, generas, non sei, unha dinámica de que os compañeros ao mellor tamén nun contraataque te busquen, porque sabes que vas a ir acompañando a xogada e non buscando esa tripla que en ese momento non toca. Tío, ¿no? As estadísticas estas son terribles, Porque poñelle 0 asistencias a Barrueta e fixo unha, polo menos que eu recordo, que lle dá o balón así a Galán e que mete canasta, que parece que fai pasos. O 2+1 de Galán. Sí. Non sei se é Barrueta, sí. É Barrueta. Aquí aparece 0 asistencias. Bueno, porque estaba vendo, sabes? Bueno, sí. Tiras 12 veces, metes 4, porque de 2 fallou os 2. Sí. Pero bueno, das 3, 4 asistencias. Bueno, aínda bueno. Pero sí. Que son 0, bueno, unha, que nos creemos que foi unha polo menos. Sí, no rebote non está todo mal, colle 3, pero bueno, cerra bastante ben, que eu creo que outra das cosas que vimos, non se perdeu tanto a loita co rebote, e aquí eu sí que me quedo con que, bueno, moita xente nos pregunta, ¿no? Si seguimos con problemas no rebote. Eu creo que son os números collendos con pinzas, ¿no? De sempre desta primeira fe, pero 37 rebotes do Obra por 40 do rival, cando ganas de 20, sí é bastante máis lóxico, porque tú tes moitos menos erros que o rival. Entonces, bueno, o que falábamos de que esa diferencia cando nos perdíamos de 20 era ilóxico que perderamos tan francamente no rebote, pois é verdad que, bueno, non está de todo ben, pero non nos avasallan como outras veces, 12 rebotes ofensivos contra 11, bueno, un pouco máis igualada a loita no que é a pintura. E despois eu creo que hai unha cousa moi clara, e o que está funcionando nestes dous partidos é a conexión Westerman dos Anxos, non? Sí, moi fácil. O sea, as veces que se encontra dos Anxos debaixo de canasta solo para metela, cara abaixo, é que son puntos gratis. Non sei como consiguen facer, é que non lle paren. É unha cousa que me sorprende. Eso quere dicir, fala ben de Epi. A ver, eu estive revisando un pouco. Hábense bastante os exteriores. Claro, sí. Hai bo spacing. Hai moito mellor spacing que a principio de tempada, e eu creo que tamén os dous partidos anteriores de Barrueta, que sí que foron, de Barcelo, que foron moi bons, e se está facendo no scouting os xogadores rivais sobremarcalo un pouco, e o que se está buscando é que Leo se ubique o mellor un pouco nun punto máis central, que busque a Barcelo, saltanlle generalmente unha axuda ou incluso dous xogadores a Barcelo, volve o balón a Westerman, e Westerman ten tanto as dúas esquinas para dar un pase para quen sexa que teña un pouco de ameaza exterior. Fito, chama atención nunha das primeiras canastras que está Stumbris cubrindo a Galán na esquina,
e quédase totalmente solo dos Anxos e fai como un amago de intentar ir a facer axuda Pero, e non dice, claro, que fago? Deixo totalmente liberado a este para ir a cubrir aí a un 2-19. No, fai o amago e queda totalmente solo dos Anxos. Entón, bueno, sí que se desbloquea moi ben, dá a sensación dos Anxos e é capaz de ir hacia a canasta. É moi rápido Sí. no pick and roll. E con Leo, pues, é desto que non sabes moi ben se é xogada que, evidentemente, está preparada e é unha das bases do noso ataque, ou se é que entre os vos entenden tamén, ¿no? Porque a priori son dos xogadores que están chamados a liderar este proxecto. A ver, dos Anxos leva un par de partidos de sobresaínte completamente. Sí. A ver, 17 Puncións puntos, altas. 17 puntos, 10 rebotes en 19 minutos. Quer decir, a produtividade bestial. Que é verdad que hai que dicir que a produtividade é totalmente gracias a Leo, porque Leo dá 10 asistencias. Bueno, pero el tamén ten que poñer o bloqueo, ten que Sí. facelo ben, quero dicir, non sei se con Echegure non funciona igual. No, obvio. Bueno, quero dicir que é dos dous. Tamén hai que mirar que Los dos. con dos Anxos non funciona igual tampouco con Quintela, con Grela e con tal. Obviamente, claro. entón é unha parella que funciona ben. Sí, 17,5 de valoración de media. not bad. Not bad, Not bad, para empezar. A ver, hai que Eh, verlo contra interiores de equipos potentes, ¿no? Que é Sí, un pouco pero a ver, de- está facendo numerazos, eso é certo. 15 puntos por partido, 70% en tiros de 2, 70% en tiros libres, o cal está moi ben. 6,3 rebotes por partido para un 17 de valoración. Faltas recibidas 3,3. Bueno, Fala moi ben dos minutos que está facendo, creo, el. Moi Salvo razonables. para 24 minutos, é moi razonable. sí. Quero dicir, eu creo que non lle veu, é o único que coas lesións non lle veu grande ocupar o espacio que deixa Goran. Bueno, que a ver, ao final eu creo que probablemente ese posto de 5 era o que mellor cuberto estaba a principio de tempada, ¿no? O que xuto co 3, probablemente. Pero... Bueno, presuntamente, ¿no? Quero dicir que falábamos de que, sobre todo que eu creo que os dous treses aportan cosas moi distintas e tamén aportaban cosas moi distintas os dous cincos máis Echeguren. A priori estaba eso. Sendo certo que creo que tanto Huskic como dos Anxos son xogadores que, aínda que estaban chamados os dous a compartir 20 minutos, calquera os dous debería poder asumir 25 un poquinho máis. Fácil. E o que me gusta é que dos Anxos ahora, pese a baixa de Huskic, non estevera tendo que tomar moitísimos máis minutos, é dicir, que sexa capaz de producir desde 19 minutos é algo que ben, aínda que tamén claramente físicamente pode asumir máis. Bueno. O único é a ver esa man aí debaixo de canasta que ás veces, madre mía, cústalle. É que ten que, por a eso me refiro, que eu creo que é moi dependiente de Westerman, igual que Westerman si se vai entender mellor con outros xogadores, aínda que, claro, non teñan nin a capacidade física de dos Anxos, nin o mellor se desbloqueen tan fácil, si que Westerman vai a ter máis conexións con outros xogadores e dá a sensación de que dos Anxos é máis dependiente porque non se xera tan ben as súas propias canastras, falta a veces un pouco de sensibilidade cerca do aro, movimentos, pues, eu creo que ten que traballar un pouco no xogo de pés, ¿no? Porque, un 2-19 recibindo 2 metros de canastra Ten que ser canasta. ten que ser canasta ou sacar unha falta moi clara e eu penso e digo que ben lle viría este tipo estar con Víctor, ¿no? Sí. Sí. Nada, Fichar. Pero bueno, E tampouco lle viña mal a Kravitz. bueno, non sabemos. A ver como está. Hai que falar tamén do tema. Temos a primeira fichaxe desta tempada para sustituir a Goran Huskic. Xa se falara del, incluso en verán, soara un pouco. E levábamos un par de semanas co run e ao final oficializouse pois o propio xoves, ¿no? Antes do partido, a fichaxe de Goran Kravitz. Bello coñecido. Goran? Goran, sí, Dejan Kravitz. Ojalá Goran. Goran Kravitz, perfecto. Goran Kravitz. O sea, aprendeu a pasar durante o Exacto, verán. eso iba a decir. Espectacular. A ver, é un xogador que Xa a priori, coñecemos. efectivamente, coñecedor tanto do clube e Como da da cidade, Liga. coñece a Liga porque ven o ano pasado de xogar en Estudiantes. Aquí evidentemente deixou un moi bo recordo na súa primeira tempada en España, ¿no? Que ficha polo Obra na 19-20 con 13 puntos, 13,2 puntos, 6,4 rebotes. Ese talón de Aquiles que ten dende o tiro libre, no que aquí fixo un 63% e é das súas mellores tempadas históricas. Dime unha amiga, volven as catapultas. Ambidiestro, ese xogador que tira tiros libres coa Sí, esquerda, pero é despois increíble. túvelo e as entradas fainas a dereitas, o sea que, bueno, vende despois de xogar en Obradoiro, está 2 tempadas en San Pablo Burgos, ficha por Unicaja, vais un ano a Italia e despois volve a Zaragoza e o ano pasado xoga na Lep con Estudiantes,
clasificas a Final Four, con 11,9 puntos e 6,6 rebotes por partido en 22 minutos. É dicir, números e productividade elevadas, aínda que é verdad que pues, un pouco faltándolle o de sempre, non? Un pouco de intensidade defensiva, non é o tío máis rápido do mundo tampouco, nin o máis intimidador, e ese porcentaxe en tiros libres de 56 o ano pasado. En Estudiantes, bueno, non deixa un gran recordo polo que din os aficionados, pero tamén entendo que nunha tempada para isto tan fastidiada como perder nunha Final Four na casa tampouco é fácil que ninguén deixe un bo recordo máis alá de Granger, non? Correcto. Que ao final... Sí. A ver, pero bueno, quero dicir, é un xogador que eso, que vende 12 puntos e 6 rebotes en 6,6 rebotes. En 22 minutos. Quero dicir, volves a cubrir o 5 moi ben. Sí. Moi ben para a maioría dos partidos e a maioría dos encontros que vas ter. A ver como rinde, porque eu recordo aquí que o ano pasado, cando veu Estudiantes de feito, estivo completamente sobrepasado el, porque no pick and roll pillámoslle en todos lados. Entón, bueno, é un xogador xa maior, digamos, maior, sí, é do 90, non? 35 anos. 35 anos. Entón, bueno, hai que ver o que pode dar. Obviamente vai a dar moita experiencia, vai a dar pausa cando se necesite, pero bueno, a priori a vos convéncevos, porque... A ver, para min é unha fichaxe en principio de rendemento relativamente inmediato, ¿no? Por aclimatación á liga, polo que además me dá a sensación de que o que estamos vendo con Leo e dos Anxos se pode repetir moito con Kravitz, tamén é un xogador que xoga moi ben o pick and roll, os bloqueos, e que vai moi fácil a continuación. É dicir, creo que a diferencia que ten con dos Anxos é que non necesita recibir debaixo de canasta, é dicir, é un xogador que vai xogar moito máis fácil recibindo a 4 metros e indo hacia diante con boa zancada e deixando a canastra, pero, claro, evidentemente é unha boa fichaxe dentro das alturas de mercado nas que estamos. Lóxicamente non soluciona un pouco o esquema que tiñamos con Goran, porque non é un pivot pasador nin con esa visión de xogo, e desde logo tampouco vai solucionar o tema de abrir a pista, que é outro dos problemas que estábamos vendo. Pero creo que dentro do que pode haber no mercado agora, probablemente que é pouco, é unha fichaxe que a priori ven para rendir rápido. Decía Epi na roda de prensa pos partido con Melilla que chega ademais físicamente el moi ben, que si se lleve na foto, ¿no? Sí. Que se lleve fino, debe estar traballando individualmente ben, pero que dice, é un xogador que leva desde Final Four, que viene semana de xuño, ¿no? 5 meses. Leva 4 meses e medio sin contacto, é dicir, non chocando contra os xogadores, nin metendo mellor esa intensidade e explosividade que requiren os partidos. Habrá que ver canto lle costa adaptarse a ese ritmo un xogador de 35 anos, pero a priori debe ser un xogador que en 2-3 semanas este ensamblado e que dé xa rendemento desde o día 1, ¿no? Non é un melón que che pode salir ben ou mal, tampouco creo que toque o mellor fichar un melón a estas alturas de temporada. Eu de fichalo o tería fichado ao principio de tempada, porque agora é moito máis difícil integralo. A ver, un melón agora é moi complicado, principalmente porque quen non fichou un melón antes vale fichar agora solo se non hai nada máis na posición. E faiche preguntar por que ese melón non está fichado. Kravitz, bueno, pues probablemente un xogador de 35 anos que ven de xogar nun equipo con aspiracións a ascender, que non ten un caché baixo, o mellor non encaixou en unha categoría superior xa por idade e polo contrato que pedía. Habrá que ver, que a verdade que non sabemos de canto o contrato de Kravitz, non se especificou se é para toda a tempada ou unha fichaxe tempada. Entendemos que sí. Bueno, eu ata que non hai unha nota de prensa ou algo así, non entendes, que decir, habrá que nota de prensa hai, pero non se di a duración, que xeralmente se suele decir acompañará hasta final de temporada ou non. Entón, a duda que teño é se pode ser incluso unha fichaxe temporal de, bueno, vamos a ver como van as cousas. Non creo. Non ten pinta porque total, quero decir, que son 6 meses de prueba. No, digo, ao mellor un par de meses ou así, quero decir, un reforzo temporal e decir, suxeito a rendemento. Porque ao final non deixa de ser un xogador sin contrato a 15 de outubro. Quero decir que cousa que me sorprende tamén. Claro, por eso a mí extrañame pensar que sexa un contrato temporal, porque supoño que as súas aspiracións non eran a eso, pois senón xa tería fichado seguramente en algún lado un contrato de curta duración. Pero bueno, mentras non se saiba, pois ao final é algo que hai que especular, ¿no? Que digas, claro, non che soluciona todos os teus problemas, nin de xeración de xogo no
no poste, nin che xera tampouco amenaza exterior. E creo que é algo do que nos podemos ver necesitados, sobre todo vendo a ver como chegue agora a Ule, que está en principio xa en rampa de saída, de reincorporación. Entrada. Empeza, bueno, quero dicir, na roda de prensa antes do partido di que está facendo moito por cero, que agora iban a empezar a meter contacto. Pero si claro, con responde ese ben a contacto, en principio debería ser un xogador a debutar en Liga próximamente, ¿no? Eu prefiro que en Oviedo non faga nada. Por mentalidade. Por mentalidade, son moi ¿no? toque desas cousas, sabes? En plan, no, lesioneime en Oviedo, por favor, non volva a xogar en Oviedo. Como se cando volvamos a ir en Liga dentro de 15 días non xoga tampouco. No, eso non tolero. Non tolero. Non creo en fantasmas. O sea, que e espero que él tampouco. Que despois pues mira, peor, porque se non xoga en Oviedo, despois lesionase contra Estudiantes outra vez e despois xa non quere ir a xogar contra Estudiantes, nin quere ir a Final Four si en Madrid, o sea que mellor en Oviedo, que non temos un xogador que só pode xogar X partidos en concreto que non lle dan medo. Claro, efectivamente. Me interesa. Fichar. Bien. Aparte de eso, creo que hai unha cosa que me chamou bastante atención durante o partido, bueno, dúas, ahora comentamos a outra, e son os minutos de Brito, ¿no? Que falaba xusto Epi na anterior de estou moi contento con él, pero bueno, está con Diogo, está asumindo o Diogo. Fichado está. Cortar Barrueta. Poner Diogo. Por primeira vez na tempada supera os minutos de Junio, 25 minutos de Diogo, e sobre todo chama a atención que desde o primeiro cambio, na primeira metade, cando o partido está igualado, que eu creo que sai con 5 minutos no primeiro cuarto, xoga os 15 minutos de tirón. A min recordoume os mellores momentos de Don Tomás Scrap, xogando 15 minutos seguidos e dicindo, canto máis xogo, millor xogo. Entonces hai que, dentro de pouco, habrá que facer a estadística de tamén números de Diogo. Eu creo que o comentaba, non, Epi en roda de prensa, que el viña de Ourense de ter un papel moi primario, moi de líder do equipo, digamos, e que chegou aquí como, a ver, chegou o Obradoiro, hai moita estrella, tal, eu veño aquí a facer o que me pidan. E a medida que eu creo que vai encontrándose na súa zona de confort, xa vai collendo máis galóns, que cústame porque vai a cara arriba. Sí, a ver, quero dicir, e eu creo que está tamén un pouco fiado eso, o número de minutos, a confianza que eso lle dá, porque ao final outro día, bueno, 9 puntos con 2 de 3 en triplas, 3 rebotes, 2 roubos, moi intenso en defensa, dos xogadores que máis condiciona quizás os ataques rivais, e esa sensación de poder asumir, ¿no? Porque de feito unha das triplas é para poñer o primeiro máis 10 do partido, que xoga un tiro desde esquina bastante arriscado, entre comillas, quer decir, non excesivamente ben defendido, pero que había posesión para facer algo máis e non era un tiro cunha gran ventaxa, e dá a sensación de que asume. E eu son un xogador que me gusta porque é capaz de asumir tanto entrar para dentro como coller a pelota, subir liñas defensivas, tirar de fora. Entón, bueno, eu creo que se pode convertir nun todoterreno, un pouco ese mini Thomas entre comillas. Eu contarle que xogue máis de 33 minutos, todo ben. Claro, hai que velo, o mellor Diogo non necesita 35 como Thomas, o mellor con 30 está ben, hai que velo, pero xa iremos mirando. O que el necesite damos. Iremos mirando estadísticas ao longo da tempada e facendo a comparativa como fixemos con Thomas, pero bueno, dá a sensación de que por primeira vez puido superar os minutos de Barrueta, que eu creo que os está merecendo máis ahora mesmo polo nivel que está dando Diogo en todas as cuestións. Sí, e iso que Barrueta xoga algúns minutos ao 4 polos problemas físicos de Anderson e próbase con Barrueta ao 4 e con Galán ao 5 incluso nun momento tamén. Ao final do partido. Sí, pero bueno, no, con Barrueta próbase ao 4 un momento xa na primeira parte, un minuto e pico, e despois sí que se pon xa máis, e tamén xogan os dous un momento de 2 e de 3, o sea, quer dizer, estás ya empezando a explorar esa versatilidade que falábamos, ¿no? Son xogadores que poden facer, pois Diogo un pouco o 2 ou 3. O Diogo bota moi ben a bola, o sea, subiu varias veces con el botando. E podes emparellar tamén con moitos pares defensivos, e eu creo que eso ao final lle dá moito tal. Hai que saber tamén que parte desa minutada dese minutaxe de Diogo está condicionada polo incidente Barrueta, que eu creo que é do que todo o mundo estaba agardando. Todo o mundo quere falar. Efectivamente. E nós non. Sí. Bueno, hai alguén que non quere falar. Don Junio. Nova sección. Podemos facer o rajadoiro en vez de Xiu. Vale.
Gústame. Bueno, tengo que decir que Junior Only Barrueta tuvo unha semana complicada, ¿no? Vamos a partir dese detalle, quero lelo, non quero confundirme, pero sai, se non me equivoco, Abro comillas. o xoves, ¿no? Creo que foi o xoves cando vimos esta noticia, saiu unha entrevista que da Junior a un medio, bueno, digital, non me quedo, estou buscando ahora, perdón, aquí está, a babel.com, que literalmente abrimos comillas, pregúntanlle por críticas. Uy, que le parece la afición? Aquí apoyan, isto non lera este xusto final, perdón, vale, bien, aquí estamos. Perdón, chicos, ¿y por qué no me aparece esto? Qué desastre. Bueno, pues perdón por estos 30 segundos de podcast terribles. Aquí está. Jugadores de su perfil suelen ser los que más críticas reciben. ¿Cómo las afronta? Pues un pouco en relación a ese run que está vendo cos seus tiros, con malos porcentaxes, con malas decisións. Dice, me da igual, hablo comillas, me da igual lo que la gente de fuera diga. Como dicen aquí, entre comillas, 2 por, me la suda. Es mejor que sigan hablando de mí, me da más fama. Si siguen criticando, cuando juegue bien, veremos cómo lo hacen. Bien, eu... como diría él. Podes dicir a ti que son malísimos cos acentos. Me la suda, hermano. E sairía de fondo un vídeo el poñendo morritos con unha copa de viño. Ai, papito, te están criticando. Algo sí, así. Un pouco así, ¿no? Sí. Bueno, o caso é, eu podo entender que sexa un xogador quente, que, bueno, sangre latina, destos que lles gusta entrar o trapo, perfecto. Un xogador un pouco provocador, ¿no? De me la sudan las críticas, ya estarán aquí cuando tal. Bien, hasta aí ben. Hasta aí correcto. Quero dicir, a min eu pasei a noticia e dixen, a ver, genial, pa'lante, vale. Nos reímos un pouco das declaracións e tal. Que pasa? Que hai un punto no cal, no segundo cuarto, despois de levar un de 4 en triples, cun terriblemente seleccionado que é un airball que toca directamente tabla, na seguinte xogada atopa moi ben Leo e mete unha tripla bastante liberada. E xírase hacia a zona norte e manda calar. Claro, eso primeiro, o xesto de mandar calar a tua afición na xornada 4, cando levas unhas porcentaxes bastante dudosas para o que se esperaba de ti, con moi mala selección de tiro, non fala ben de ti, pero fala moito peor de ti despois de ter feito esa semana unhas declaracións de digan, a mí las críticas me las sudan. Tío, non estás dando a entender que as críticas che sudan, é dicir, alguén que lle suden a crítica, e non falábamos onte, alguén que lle suden as críticas, o mellor que faga o sonido, o xesto de taparse os oídos, de me la suda, vale, pero que tú fagas, cállate, é que claramente che están afectando as críticas, ¿no? Quero dicir que aí hai un mal rollo que generas coa afición que eu creo que é de xogador pouco intelixente nese momento porque non che vai aportar nada ese xesto e creo que ten un exemplo moi claro no propio vestiario que Quintela, que se lle dixeron moitas cousas polo seu pasado, que hai xente que seguramente a día de hoxe ainda non perdone que veña de Lugo, que sexa que leve tatuado o tema do obreo, que lle seguirán dando cera e non lle viches facer un xesto malo. De feito, é dos tíos máis involucrados, que levanta a afición cando mete canastras e intenta reconducir a situación. É que a conseguiu reconducir, porque quero dicir, moita xente ao principio cando se fichou éramos escépticos, digamos, coa súa fichaxe, vai vir aquí a que, pero ao final nada. Quero dicir, é un profesional, hai que sacar o sombreiro, está facendo o que ten que facer, é deixar a per pola camiseta. E xa está, quero dicir, obviamente todos sabemos que Sergi Quintela é do Breogán. Como? A ver. Non sorprende a ninguén. A mí sí. A esta altura xa non creo. Ostras, joder, pues en pista parece o tío máis obradoirista. Moi profesional, moi profesional. Moi profesional. Sí. Entón, eu creo que a este tamén é certo que ven de outro sitio, con outra cultura, con outra forma de ser. Coruña. Non é Coruña. Non é justificable. Bueno, el fala, de feito estaba lendo un pouco a entrevista e di, estou cerca da casa de Coruña. Falla aí, non terte movido a Santiago eso a vivir. Bueno, no, sí, mudouse aquí, pero considera casa Coruña porque ten aí a parella e tal, entendo. Claro, por eso. Pero di, estou cerca da casa.
A ver, e hai un punto no cal, se non me equivoco, no partido de pretempada contra Leima, pítanlle a rabiar por terse ido de Leima e vir aquí, e aí non mandou calar cando meteu unha canasta a súa ex-afición. Entón, eu creo que tú, a túa propia afición agora, que se supón que é quen te ten que apoiar, e, joder, un xogador probablemente de rachas, que seguramente necesita de conexión co público, de sangre quente, o mellor non é o máis lóxico ese enzarzarse coa afición. É unha situación moi fea Que non que vai ser moi difícil que evolucione ben. A ver, e aquí fago as dúas lecturas. Eu creo que está na súa man. Quero dicir, igual que faz unhas declaracións dicéndome la suda e manda escalar, con que tes dúas formas de sair do paso. Primeiro, unhas disculpas públicas, que é unha opción, que creo que non é a que vai tomar, porque alguén que declara me la suda non huele a eso. E a outra situación é traballar en silencio, xogar cada vez mellor e dejarte de gestitos ou simplemente arengar a grada para animalos e meter. Todo o mundo sabe que con rendemento deportivo e profesionalidade é moi difícil que non se perdonen as cousas, porque ao final o aficionado que quere que lle vaya ben o equipo máis alá das súas filias e das súas fobias, salvo que estés moi enfermo, non? E despois, bueno, pois hai que decir que tamén creo que o falábamos no anterior podcast, esa sensación de crispación continua que estaba vendo, do run de cada vez que te tiras un árbol ou que fas unha mala selección, que se escoita algo, tampouco é cómodo para o xogador, entendo. Que o xogador ten que ser profesional e ten que saber xogar en calquera tipo de ambiente. Pero bueno, tamén a nosa parte eu creo que está en intentar, pois, animar o máximo posible, non generar un ambiente que poida ser controversial. Igual que lle pedimos a él que se relaje, non faga gestitos, porque creo que ten que estar por encima deso e que sobre todo non vai vir ben para ninguna das dúas partes. Desde a nosa parte, pois tamén é eso, que non haya ese run, intentar apoialos e tal. Que despois fai algo que non sexa profesional, que fai algo deso, eu creo que a crítica é totalmente merecida. E sobre todo, desde aquí, Junior Barrueta, hipócrita. Quien te conoce, no digas que te la suda cando non te suda, evidentemente, porque encima ao acabar o partido parece ser que se foi a dirixir despois a zona norte dicindo si las meto, metiches un 4 de 12, si las meto un 8 de 7, o sea, meter máis de lo que tiras, tío. Quero dicir, non veñas a dicirme 4 de 10, pues en triples é o que se pode esperar de un tirador puro. Sí. Quero dicir, si las meto, mete contra Estudiantes 7 de 8 e vais calamos, e gaña o partido. E vaise baixar moitísimo o nivel de tal, pero o mellor, cando non estás acertado, o mellor é traballar, agachar a cabeza en silencio e reconducir a situación, non ese tipo de declaracións que eu creo que non van a ningún lado. Veremos a ver por onde se dá. Creo que precisamente o papel de Epi aquí vai ser importante, non? Un adestrador que coñece, que parece moi calmado, que reconduce situacións. Bueno, hai que ver un pouco se hai algunha directriz que fale, supoño que terá falado xa con Junior, e se hai algunha declaración oficial por parte do Bendepi ou de Barrueta, pero bueno. Sí. Agora, fin del editorial, podemos falar do partido de Galán tamén. Vale, porque veo a colación de que estabas dicindo Epi, tal, non sei que, a ver se recupera, sabes, sensacións de Junior, e tamén a ver como xestionan isto, porque entendo que é unha cousa que están a falar ou que van a falar, que bueno, que agora ata principios de novembro non volve a haber un partido en SAR. Correcto, sabes? Ata o día 7 ou 8, se non me equivoco. O 8, que eu sei porque eu non estou, desgracia. Bueno, en calquer caso, que falábamos un pouco no anterior episodio de que Epi é un entrenador que pode recuperar xogadores, que lles dá confianza, lles dá minutos e demais, e xustamente pasa iso con Galán neste partido, porque según vin en declaracións de Carlos e de máis xente que lin por aí, o mellor partido de Galán coa camiseta do Obradoiro, casi, digamos, sí, ou un dos mellores, digamos. Un dos mellores seguro, desta tempada e do final da anterior. Co que viña, moitísimo mellor. Sí, é o xogador que máis minutos xoga no partido, 26, fai 12 puntos con solo un erro no triple, 3 de 3 en tiros de 2, 1 de 2 en triples e 3 de 3 desde o tiro libre, 4 rebotes, 2 roubos, 4 faltas recibidas para un 19 de valoración. Creo que en riba de ese acerto ofensivo está bastante ben en defensa, con bastantes mans, e ocupa as dúas posicións interiores, que xoga tanto de 4 como de 5, varios minutos. Entón, vamos a ver se eso é un partido que vai a favor de causa, ¿no? Un pouco un partido favorable para reencontrarse con sensacións Melilla, e que, sobre todo,
bueno, desde mediados do terceiro cuarto o partido está moi roto e é máis fácil, non? Xogar con marea a favor, ou se realmente un cambio de sensacións, de actitude de Galán. Desde logo vímolo vaciarse, que é a sensación de que Galán, pois entre todos os virus que parecía que tiña, que nunca collía continuidade, que estaba físicamente un puntiño por debaixo do que se esperaba del cando chegou. E o outro día, por primeira vez, deu a sensación dese xogador fajador, que pode estar tanto arriba como ataque intenso, aínda que deu a sensación de acabar de aí totalmente destruído. Bueno, bien. Pero creo que sempre dá esa sensación, Sí. un pouco de Sempre super sudado, cos pelos esos que doblase ten. moito aí. Sí, como que sufre bastante. Que podemos falar agora da preparación física dos xogadores, porque claro, acaban o partido tocados dos Anxos, Anderson e Barcelo. A ver, polo que dir, Epi en roda de prensa di que hai varios golpes. Quer dizer, eu entendo golpes, quer dizer, non son un profesional ni me parezco, pero eu entendo que nun deporte de contacto como o baloncesto va a recibir o lóxico é que nun deporte deste tipo, nunha alta competición, o raro é que non recibas algún golpe ou que teñas algunha pequena molestia de vez en cando. Quero dicir, supoño que o 99% das veces que pasa eso non se di en roda de prensa, non sai nun parte médico. A min que haya golpes, pois é algo, un gaje do oficio. Sí, pero sí que ves a Anderson que está na bicicleta ou a ver se consigue salir, que ao final non sae, dos Anxos tocándose a parte de atrás da perna cando sae ao final do partido, que eso ou seja, pode ser un golpe, pero tamén pode ser algo muscular, unha carga, unha sobrecarga tal, o que sexa. Xusto. Bueno, a ver, creo que a preocupación ven máis a que tes que xogar mércores fora da casa en Oviedo e tes que xogar domingo con Estudiantes. Son dous partidos que van demandar moito, porque Oviedo non está xogando nada mal, e xa perdimos ali, de feito. Sí, en pretempada. Entón, bueno, son dos partidos bastante demandantes. Ao final son 3 partidos en unha semana e un día. A ver, o tema da preparación física, claro, é que é algo que se nos escapa totalmente. Quero dicir, eu creo que é algo que se lee moito por aí, pero que isto lese desde a época de Moncho. O sea, non vamos a falar dun tema desta tempada, é dicir, algo que se leva escoitando moito tempo. Eu, obviamente, descoñezo como é esa preparación física, non estamos aí no día a día, que mellor cho podría decir son os xogadores, pero bueno, non podes dar máis con unha opinión externa de, sí, eu tampouco vexo xogadores que cada 2 minutos ou 3 estén pedindo cambio ou tal, máis alá de Galán, que efectivamente sempre dá esa sensación de está superado físicamente, pero desde que sae prácticamente. Eu non sei se iso xa é unha cousa del. Despois, o de Westerman, claro, que isto levámoslo vendo moitos anos con Leo. E ainda así, joder, está xogando moitos minutos. Pero quero dicir que eu creo que é un tema del. Despois, bueno, pois ao mellor sí que se pode ver unha tendencia desde hai anos de que nos terceiros cuartos o equipo se caía un pouco, non? Quero dicir, había peores resultados, podelo achacar a un problema físico, pode ser, non o sei. Tamén aí é unha cuestión que eu creo que é bastante fácil de detectar. É dicir, os propios xogadores son conscientes de se están superados físicamente ou non, e entendo que eles mesmos non lles resultaría interesante estar mal preparados físicamente, porque mal preparado físicamente non implica só competir peor, atoparse máis canso, é que é un risco de lesións que para un xogador é a súa carreira, é un futuro contrato. Entón, eu creo que os primeiros que se detectan que están mal físicamente son eles que lle transmitirían ao clube, oye, temos un problema coa preparación física, non? Vamos, creo eu. Sí, supoño que sí, despois de tantos anos. É falar un pouco sin ter coñecemento. Sí, conciencia de eso. Sí, que é curioso que o equipo moitas veces se caia nos terceiros e cuartos, pero xusto despois deste partido de Cilo, que metemos un 26-9 no terceiro cuarto, pois o mellor non é o que tal. E eu, que sexan golpes, non, preocuparía máis que houbera 3 microroturas. Creo que se hai 3 microroturas nun mesmo partido dunha intensidade como este contra Melilla, sí que hai que miralo. Que haya golpes, pois mira, traumatismo en man, golpe en espalda, que, por exemplo, de Anderson Ponte, que estivera na bici porque non estivera cómodo na silla, e dis, oye, pois un pouco por estar en espalda en unha posición un pouco máis cómoda, e unha molestia muscular, bueno, vale, que non condicione máis. Podo entender que eso pasa no deporte de élite, joder. Eu digo, ahora eso non deu tempo a que influir sabes, a preparación do Obradoiro.
Claro, é que non hai moito tempo. Entón, bueno, Vamos. claro, un cruzado. Es que é increíble que, Sí. que haya lesiones tal. Sí, os 10 minutos de tempada Sí. Quero decir, Levas un mes e pico no clube, sabes? claro, quero decir, eso É que non é Sabes capaz que tiñas de antes. eso chamase mala sorte, joder. Sí. Sí, a ver, quero dicir, outra cosa é que tiveramos unha epidemia de que todo o mundo tivera a mesma lesión, que tiveramos problemas de que todos os pidan cambios. Hombre, non sei. Eu creo que falar un pouco a ver que pasa. Si despois, máis adiante da tempada, vemos picos de forma moi malos dos xogadores, moitas máis lesións e tal, pois eu creo que se pode chegar a máis conclusións, pero agora mesmo é difícil de dicir. E xa para pechar o partido, dicir un pouco que os minutos de Grela dan un pouco de preocupación, non? Quero dicir, eu creo que o primeiro que hai que dicir, xoga 16 minutos e ten un contexto que non é nada favorable. É dicir, eu creo que lle está vindo un pouco grande o rol, non o mellor tanto como se está falando a Liga, pero sí que quizás o rol non te esperas tú nunha xornada 4 ter que asumir pois entre 15 e 20 minutos por partido. Bueno, creo que o último cuarto casi o xoga el enteiro, pero porque se vai 20 arriba e darlle descanso a Leo tamén, que ven unha semana moi complicada. Sí, pero xoga 11 ou 10 en Guipúzcoa, veo de xogar outros 15... Home, é que o outro ten que descansar, sabes? Sí, A ver, a situación para el non é ideal, obviamente, porque non está para ser segundo base de... Bueno, igual dun equipo de abaixo, eu nin siquiera diría, sabes? Estás sendo segundo base dun equipo como Obradoiro, que se supón que está para pelexar por todo. E sobre todo que estás nunha segunda unidade, que tú ves a segunda unidade de obra e costa moito traballo que haya unha fluidez ofensiva, que é donde Sí. o mellor se lle está notando un pouco máis as costuras, porque é verdad que en defensa, bueno, pues vai cumplindo, quero dicir, dentro do que tal, é un xogador que fai bastantes faltas, porque sí que defende moi o límite, e eu creo que o de sempre, ¿no? Xogador novato na Liga, se lle colle encima é como moi móvil, saca moito o brazo, pon moito peito, moitas veces está ese límite entre falta en ataque e falta en defensa que lle suele caer en contra, pero claro, en ataque estás te xuntando generalmente, porque xa que estamos falando de que Westerman con Dos Sanchos e Barcelo estamos aproveitando para facer esa xogada, suelen sair nos cambios con Quintela, que é outro xogador que non genera bo spacing, que tampouco che vai a chamar a atención de outros xogadores, que se das o balón, pois vai ter que xerarse el solo a xogada, dicir, non tes tantos sistemas para el. Sí, logo coincide con Brito ou con Barrueta, pero que despois de xogar con Galán, que tampouco vai a involucrarse en ese tal, e con Echeguren. É dicir, ahora mesmo non está nese punto de quero velo, o mellor, cando teñamos a Kravitz e a Dos Anxos. Que entendemos que Kravitz xogará xa algúns minutos en Oviedo. Sí, como moi tarde en Estudiantes, contra Estudiantes, pero tamén debutar contra o teu ex equipo. sí, pero bueno, eu quero velo aí, porque creo que tamén os bloqueos e o que La poida lei del topar ex. con eles. La lei del ex, partidazo. 25 puntos, bueno, como Yasel, que solo mete contra nós, pues esto E el ten que defender, Mima. toquecito de atención de Lolo Encinas, Sí, de sí, moi sí. ben, pues meter todo o que De quieras e momento, tal. MVP de ruedas de prensa, El Lolo, sí. Sí, number one, Perdedor absoluto do Rajadoiro, Sí. Es decir, non está ni cerca de ganarlo, Lolo. Qué tristeza. Pobre. Debe de estar triste. Seguro Sí. que a tempada, o sea, na volta seguro que fai unhas declaracións incendiarias despois de verse o número 17 en Rajadoiro de entrenadores. Bueno, a ver, eu creo que Grela lle vai ir ben agora a volta de Lundqvist, ¿no? Que Sí. poida sair solo nos minutos que sexa por problemas de falta ou por intentar darlle un cambio ao equipo, pues, a nivel defensivo ou algo así, que eu creo que era o rol no que se lle pedía e para o que estaba previsto. Entón, bueno, hai que ver un pouco, pero a min dame pena outro día, porque encima hai dúas triplas que se lle saen de dentro, que eu creo que tamén solo él. Sí, e hai un punto tamén, eu creo que de falta de confianza, ¿no? Porque tamén hai un tiro que ten bastante franco a 5 metros que decide non tomar cando en pretempada os tomaba todos, e probablemente un par de accións positivas, encontrarse cos pivos ou algunha canastra que lle dé confianza lle faría xogar un pouco máis solto. E eu creo que hai un mix entre moito salto do rol que se lle esperaba ao que está tendo e un problema de confianza que a ver si coa volta de Lundqvist, que esperemos que sexa próxima, lle soluciona tamén a Alonso. E bien, preguntábamoslle tamén a Epi na roda de prensa, e pregunto a vos si, que vos pareceu máis importante, a victoria contra Guipúzcoa ou a victoria contra Melilla, sendo dúas victorias consecutivas tan distintas?
porque o que dicíamos a de Guipúzcoa, con moita alternancia, prórroga, partido casi gañado que te levas a prórroga e que te pos abaixo e que o remas e que o sacas sobre a bocina realmente, ou unha vitoria cómoda de romper o partido e xestionar Guipúzcoa, moito máis importante. Cambiaron a dinámica. Ata anche digo, perder en casa con Melilla podía ser tétrico, A ver, perder en casa con Melilla. Claro. A ver, eu creo que as dúas son importantes. Creo que eu notei que o equipo estaba máis relaxado xogando contra Melilla. Se tivésemos perdido, de feito di Epi na roda de prensa, se tivésemos perdido en Guipúzcoa era dramático é a palabra. Entón, non polo feito de perder en Guipúzcoa, por ser o terceiro. por ser o terceiro seguido, porque non encontra sensacións. Eu creo que ser un equipo duro, pero que tivo un calendario malo. O que vai ser duro é Alicante, Sí. que lle puxo contra as cordas a Estudiantes. Vai equipo. Na quiniela que fixemos bastante. Vai quinto, equipo. creo, ¿no? Sí. Gústame Yo puxen a Guipúzcoa. Sebastián Aris, gústame. Fichar. Fichar. A José creo que tamén lle gusta Sebastián Aris. E a Epi seguro, que e a o Estroma. Bueno, eu creo que sí, que Guipúzcoa, sendo como foi, creo que se complicou todo moito máis do que se podería ter complicado, porque 5 arriba teríamos que haber gañado ese partido así. Pero bueno, creo que sí que é máis importante, sobre todo eu creo que tamén pola categoría do equipo. O Guipúzcoa non é Melilla, é gañar en casa de Guipúzcoa, non é gañar na túa casa. Creo que son 3-4 cousiñas importantes que lle deron alas ao equipo para chegar como chegou ante Melilla e gañar así. Porque eu creo que se chegamos a perder, vir hasta vemos con moitísima necesidade, con moitísima presión a gañar. Eu creo que eso, o partido con Melilla a priori é destos partidos que, claro, esta liga gustanos ou non, sobre todo xogando na casa, hai equipos cos que hai moita diferencia, quero dicir, non hai diferencia abismal como de categoría, pero bueno, que en principio estamos vendo como todos os favoritos contra equipos teóricamente de abaixo, e de feito creo que o máis preocupante o mellor é estar vendo os resultados que están tendo Menorca e Cantabria, ¿no? Despois de ternos ganado a nós casi de 20 e indo 15 arriba, Cantabria en casa, estamos vendo que os dous, pois contra Coruña, contra Palencia, e xoga tamén Menorca con outros de arriba, se non me equivoco. Bueno, están perdendo contra os equipos de arriba con moita claridade, sí, en xeral. Entón, claro, o feito de que dous equipos que a ti te sacaron da pista hai 2 semanas estén perdendo de 20, 30, 50 no caso de Cantabria contra Palencia, claro, tería costado todavía moito máis se perdes contra Guipúzcoa. Empezas a ver que todos os equipos desta liga che poden mollar a orella en casa, fora e tal, e eu creo que a base dunha liga regular é facer un fortín na casa e, sobre todo, intentar limitar ao máximo o número de partidos perdidos e sufridos contra equipos teóricamente de abaixo, ¿no? Vamos a decir un teóricamente porque pois sempre hai sorpresas, pero bueno, eso é o que máis podía preocupar o equipo. Eu creo que o feito de saberte superior a Melilla e ser capaz de dominar o partido de principio a fin, entre comillas, ainda que non rompas ata o terceiro cuarto, o cal é normal, quero dicir, e eso tampouco pode ser o catastrofismo de é que non rompiches o partido ata o terceiro cuarto. Mira, a maioría de partidos non se van romper ata o terceiro cuarto ou non se van romper, e iso pásanos a nós e pásalles a todos, quero decir que Palencia con Menorca outro día ata mediados do segundo cuarto están empatados e despois sí que pegan un parcial de 0 que casi se ve como tal e o rompen no terceiro. Pero bueno, que todos van sufrindo, o propio Estu contra Melilla, Coruña contra Guipúzcoa, quero dicir, é lóxico que coste traballo romper os partidos, pero está ben que todo o rato vayas encima e que des esa sensación de máis tranquilidade da que deu o partido contra Cantabria, que tamén íbamos 10 arriba, e eu, Melilla, sí que non daba esa sensación de que non estiveramos tan mal, sobre todo, ¿no? Porque eu creo que eso tamén lle dá alas os rivais. E bueno, entramos nunha semana, o que decides, ¿no? Clave, mércores a 7, partido de Copa España contra Oviedo, que se pode ver por Liga Plus. Pode se ver por a Liga Plus? Sí, xa incluye, non hai que pagar un extra. Bien, gracias, David, esa é unha pregunta. Creo que sí, vamos, creo que... Uy, como creo? Xa está Simón, que xa verá que ten que pagar máis. A ver, hai que ver, porque claro, hai xente que todavía terá do ano pasado o contratado o plan baloncesto. Entón non. Claro, pois por exemplo eu, jaja. Pois ti non o podes ver. No, porque se me acaba o 25 a suscripción, así que habrá que verlo con alguén. E bueno, e despois o domingo 12:30 contra Estudiantes en Madrid. Que eu creo que o que decimos, partido contra Oviedo
é moi importante. Confirmo. Confirmas? Confirmo. Se tes a plus total, incluye Copa España e o multideporte tamén, que son as dúas. Vale, e se tes o do ano pasado, pois non o sei. Pois, Habrá que no, ver. o do ano pasado non, pero que non tes posibilidade igual podes pagar o partido, sabes? Que igual son 2 euros ou unha cousa así. Non o sei, pero sí que incluyen. Menos co deste mal. ano incluye. Porque o plus total e o multideporte incluyen todo, menos o fútbol. Vale. De primeira federación. Perfecto. Bien, o partido contra Oviedo. Primeiro partido de Copa España, falábamos de que tiñamos un cuadro, bueno, pues un primeiro partido complicado, un segundo a priori asequible e despois serían uns cuartos hipotéticamente contra Palencia. E eu creo que unha competición que ahora se torna importante para a obra, ¿no? Porque xa con estas dúas derrotas, pues vas un pouco a remolque, sobre todo coas sensacións de que ao mellor ainda contra os de arriba estás un puntito por abaixo, e se perdes contra o Estu o domingo xa toparte 3 por abaixo e cun average que a ver, pero bueno, que xa te obligaría a remontar tamén un average e 3 victorias na xornada 5, empeza a verse o horizonte máis complicado de cara a un ascenso directo, obviamente. Eu xa non estou pensando así, Bueno, nin de coña. Si ganas o domingo contra Estudiantes, non vas a deixar de pensar en, bueno, vamos a ver como estamos. Vale, eu que teño outra mentalidade. Mentalidade non vamos a No, ganar o domingo. Non tiburou. Non tiburao. Eu solo acredito, pero non tiburou. Bueno, A ver, quero dicir, pues precisamente con esa mentalidade máis importante todavía o partido do Oviedo, Sí. ¿no? Quero dicir, porque que pasa, Simón? un segundo, voy a quitar esto. É increíble, chamadas de multinacionais que venden tiburaos, ¿no? Música de tiburao, Jaws. No. No. Bien, ganando Copa España, simplemente con clasificar a playoff este ano non fai falta que entre os 5 primeiros, que esperemos que sexa unha posición que academos, serías segundo, ¿no? E asegurándote un cruce moi bueno, a priori, moi favorable en Para playoff chegar a Final Four. para chegar a unha Final Four que ao final acaba sendo unha lotería, que é o que lle pode pasar un pouco a... Pero este ano da igual nunca dar os 5 primeiros, ¿no? Exacto, con que entres en playoff, Claro. non tes que... Eu creo que é unha xa tornase moi atractiva. Porque non tes esa presión de ter que quedar entre os 5 primeiros, tal. E son simplemente 5 partidos. Quero dicir, porque son octavos, non, perdón, 16avos, octavos, cuartos e Final Four, hipotéticamente. Cando Entón, cuadran os últimos... os cuartos contra Palencia serían xusto despois do En partido con xaneiro. Palencia. En Sería xaneiro. o 4 e o 7 xogaríamos en Palencia. Sería o 4 de Liga e o 7 de Copa España, se non me equivoco. E logo despois a Final a Four, Final Four finais. será a finais igual que o ano pasado. Sí, había datas, 24 por non aí. me quedei ahora coas datas, pero xa estaban. Entón, bueno, un partido complicado a priori contra un Oviedo, que é verdad que tamén empezou a tempada peor do agardado, que empezou con 0-3 e ganan esta xornada contra Tizona 93-80 Ben. con unha moi boa segunda parte metendo 57 puntos. Wow. Hai que defender, chavales. Tiveron bastante problema, porque é verdad que eles tiveron a lesión na primeira xornada, se non me equivoco, e xusto en pretempada dun dos extras donde as súas fichaxes estrela, que o sustitúen inmediatamente por outro xogador extra que a semana seguinte se lles volve a ir, e ahora, se non me equivoco, esta semana ficharon ao ex UCAM Murcia, Towns, Marques Towns, que xogou aí 3 anos, se non me equivoco, Non me non me soa de Sí, nada. a mí de supermanager, e que non tivera boa tempada en Murcia, pero chega e no primeiro partido 27 minutos, 16 puntos con 7 de 10 tiros, 2 rebotes, 6 asistencias. O sea que en principio un xogador que para esta liga tamén debería marcar diferencias. E un bloque bueno, que vai ser duro, ¿no? Quero dicir, Oviedo un rival que a priori vai a ser sólido, que nos vai a apretar para ser un primeiro partido de Copa España. Parece un dos rivais máis duros que che pode tocar, porque sabendo que hai equipos de segunda FEP e tal. Son todo entre equipos de primeira FEP. Menos non hai equipos de segunda FEP, creo. Sí. Pero están entre eles. Non hai ningún. Salvo un que é o CB Descansa. Creo, non sei se me equivoco, pero No, pensei que era sorteo puro. Creo que me estuve fixando, creo que non. Que era sorteo puro entre distintas categorías. Igual me estou columpiando, No, pero é pode que ser. vin 2 ou 3 partidos e todos eran iguales, sabes? Primeira FEP contra primeira FEP e segunda FEP, como para darlle a posibilidade de chegar un De pouquiño todo de máis. chegar. Bueno, pues está. Pero non o sei, non o sei. Igual estou me columpiando. Bueno, a ver. En calquer caso.
En calquera caso, efectivamente, eu creo que é un partido polo que o Obra ten que apostar. O sea, realmente é unha competición que pode ter máis peso do que tuvo ano pasado e que, sobre todo, si ganas este partido ata o 7 de xaneiro, pois sí que terías a priori un partido contra un segunda FEB no medio que, hombre, mal se ten que dar para que non se che dé para chegar a estar a un partido que, sobre todo, te atoparías nun punto interesante para atoparte con Palencia, tanto en Liga como en Copa España, en 3 días fora, que son destos partidos que, saian como saian, te van a curtir de cara a unha hipotética Final Four ou uns playoffs. E eu creo que poñer o equipo xa en xaneiro, porque o mellor ahora sería demasiado pronto, ¿no? Con todo o tema de lesións, esperando a que volva Ule, a que se adapte Kravic, en xaneiro sí que, pois o mesmo que falamos o ano pasado, que era interesante esa Final Four de Copa España para ver onde estábamos. Esos simulacros ao longo da tempada eu creo que son importantes. Entón, bueno, a ver que tal se dá. Sería moi importante ganar un terceiro partido consecutivo de cara a chegar contra Estudiantes, que eu creo que ahora mismo con Palencia e Leima, sobre todo con Palencia, porque eu estive vendo os partidos esta fin de semana, e eu creo que Esto e Palencia ahora mismo son os que están un puntiño máis por diante. Coruña deume un pouco máis de dudas esta semana no partido que tiveron contra Palmer. Teñen moi bons xogadores en Estudiantes. A verdade é que están rendindo xente como Filipovic, está rendindo ben, Granger obviamente, pero que logo, claro, Baulet está rendindo máis ou menos ben. O día que non aparece Salin, aparece Silverio moi ben, ou polo menos o que lleven contra Alicante. Bueno, quero dicir, teñen un plantillón e teñen un superentrenador. Que sabes? Me encantaron as declaracións que de fixo Tony Ten esta semana dicindo Xente calva. Xente calva, Tony Ten. Sí. A ver, claramente Tony Ten, entrenador de 16 despois de Lorencina. Sí. Presuntamente. Non te acordas nas rodas de prensa con Fuenlabrada que tiña como 5 móviles? Era increíble, Claro, 10 de 10. Bueno, a mí o que me preocupa, no, do partido con isto, que é verdad que, bueno, contra Alicante esta semana na casa sufren, porque ganan de 6 índose abaixo ao final do terceiro cuarto, que van 2 abaixo, é dicir, Alicante dalles un sustito na casa. Que me preocupa moito? A loita no rebote, porque sí que é verdad que teñen 2 pivots que Braima e Mbogbo no rebote poden facer destrozos. Aquí como non cerremos ben o rebote, o sea, necesitamos que Dos Anxos e Kravic e acheguren os minutos que xogo 5 estén totalmente centrados, porque sí que é verdad que é un equipo que si lles dá segundas oportunidades xo van a facer pagar, e por fora vamos a ter que estar moi pendientes tanto de Granger como de Salin, que son 2 peligros totais, e Silverio si aparece, que ese xogador que se vai a aparecer por aí un pouco máis como verso libre, ¿no? Ese anotador un pouco máis flow, e dependendo de como teño o día che fai un 1 de 10 ou un 11 de 10. Non é un tirador de 3, entón, bueno. No, pero bueno, precisamente con Granger tes amenaza, tes un xogador que busca moi ben as ventaxas que teñen, e xa vas ter a un Salin que vai estar correndo toda a pista con carretaxe. Que pesado el Salin. Que boe, joder. Fichar. 9 de 9 en tiros libres, contra Alicante. O mellor do partido, de feito deles, 16 de valoración, e sobre todo físicamente se lle ve que non baixou ni un puntito. Bueno, a ver, cando lle poñen ao Sergi Quintela a defender, a ver que pasa. E a ver, Barcelo, cantos... Bueno, claro, co 25-10 que vai facer Kravic pola lei do ex. Sí, máis... Con Galán, que está claramente en ascendencia. Va, espectacular, no, gañamos 20. Barrueta que vai callar bocas. Bueno, Barrueta que na roda de prensa, sí, na presentación vai haber un minuto de silencio por alguén no pabellón e vai estar así. Van a empezar a silbar, vanse encrespar, porque seguramente sexa un minuto de silencio importante, e van a dicir que público máis irrespetuoso. Os xogadores do Estu vanse cruzar de brazos e dicir non xogamos porque sodes irrespetuosos, e ganamos 90-0. Veña. Haberes ganado, Barrueta diciendo yo si las meto sin oposición, e a campeonar e a pensar en ascenso directo, obvio, se gañamos así. Si ganamos 0-90, sí. Sí, porque además seguro que nos poñemos con mellor average da liga. Correcto. Con 90-0 creo que sí. Eso é certo. Eu creo que llegaríamos todos a Barrueta de triple. Todo o rato. Un 90 tiros. Un 30 de 30. No, 30 de 190 e facendo así. Aquí. Así. 3.
Bueno, e para vos quen foi o xogador máis eléctrico aparte de Barrueta neste partido? Eu vou repetir a Westerman. É que vai gañar todas, Vai ser de MVP best. Que, por certo, estivo Fernando co speaker do Obradoiro en Radio Líder a semana pasada e hoxe foi outra vez. Así que escuitadeo porque levou un comercial de feito de hostelería de Brión. Falaron aí de cousas interesantes. Todo queda en casa, Todo queda en casa, flipas, pero un sitio moi bo para comer tamén, É que ao parecer aforra agora moitísimo na factura da luz. E en donde o sitio para comer? O sitio para comer é onde para o bus que vai de Santiago. Ti colles o bus en Santiago e onde che deixen Brión, subes unhas escaleiras e está ali. Eu só sei onde deixaba o noite bus. Ah, carallo. Só falo de Vaya pájaro, Solo conozco servicios públicos de interese. Que tiña que coller o noite bus a Brión? Para onde está a rotonda esta? A rotonda, sí. Sí. Pois para mí, Se non é casualidade. Pero que de pasar en bici e fixarme. Sí, pois claro, porque é guai ir por aí en bici tamén. eu voulle dar o xogador máis eléctrico a Galán. A Galán. Vale. Bueno, pareceme ben. Sí. Eu dos Anxos. Como me jode que ninguén yo de Anderson, Que sigue cos pelos. Aparte indo bici estática, como electricidade, que pongo os pelos de punta. Joder. Oh, bravo. Bueno, 10 de 10. Bien, e falando de cousas eléctricas, vou ca miña canción, que se ven cun tema un pouco vergoñento para nós, sobre todo para min. Outra vez. Vas a repetir canción? No. Outra vez. Volvín a ser engañado por O Son do Camiño. Sobre todo a ti. Ano tras ano digo, no más, non compro, salvo que haya cartel. Pero empeñanse en montar un cartel probablemente ao final cheirento, pero con alguén que non podo dicir, claro, que se ven a Santiago non podo non velo. Así que vou ir con Linkin Park. Despois falaremos xa do Son do Camiño e de todas as estafas, pero quero deixar esta canción máis que nada por toda a xente que dice, no, pero Linkin Park sin Chester. No, mira, ubícate. Linkin Park sin Chester evidentemente non é o mesmo, pero Chester non é máis alá da voz, que evidentemente era unha voz moi característica e era un gran líder. Non era o único, non era este frontman que pode ser en moitas bandas que se o perdes se acaba. Creo que Shinoda tamén como compositor, outra voz, é moi importante. E vou poñer unha canción do novo disco para que a xente que diga, no, es que a mí ahora como tiene unha chica non me gusta. No, mira, escoita e despois opina, porque creo que a Emily lle dá un punto interesante e sobre todo que este disco está moi ben. E recordo os Linkin Park antigos, porque é verdade que os dous últimos discos con Chester foron, para min, un pelín máis frouxos do habitual e escapándose un pouco do sonido clásico. Entón, vou deixar con Heavy is the Crown, que claramente fala do Obradoiro tamén. A mí non me gusta eso, gustame outras. Gustache de Emptiness Machine? Sí. O single máis escoitado, pero sí, por eso. Como ese xa coñece todo o mundo, eu poño Heavy is the Crown, que xa sabedes que vai na miña liña de que todo fale do Obradoiro e obviamente Barrueta escribiu esta canción, por lo cual por Junior e por aqueles críticos a frontmans alternativos. On the floor again, one knock at the door and then we both know how the story ends. You can't win if your white flag's out when the war begins. Aiming so high but springing so low, trying to catch fire but feeling so cold. Holding inside and hope it won't show. I'm saying it's not, but inside I know today's gonna be the day you notice, 'cause I'm tired of explaining what the joke is. This is what you asked for. Heavy is the crowd, fire in the sunrise, ashes raining down. Try to hold it in, but it keeps bleeding out. This is what you asked for. Heavy is the crowd. Turn to run, now look what it's become. Outnumber 10 to 1. Back then should've bit your tongue, 'cause there's no turning back. This path once it's begun, you're already on that list. Say you don't want what you can't resist. Waving that sword when the pen won't miss. Watch it all falling apart like this. This is what you asked for. Heavy is the crowd, fire in the sunrise, ashes raining down. Try to hold it in, but it keeps bleeding out.
Bien. Sí. Bien. Nada. A ver, podemos proceder. Podemos proceder directamente a rajar. Sí. Rajado... Perdón. Rajadoiro. É moi fácil, vamos tardar 30 segundos. Venga. Ou 5, Que vergüenza de jugador. Eu creo que estamos entre dous. No, Cristian ¿No? Díaz. Vale. Barrueta. Vale, perfecto. Abrazo vos os dous. Quero un rajadoiro compartido por Cristian Díaz, triste, infeliz, quien te conoce. Junior Barrueta, me la suda lo que piensen de mí. Me la sudan tus directos de TikTok. Que eso es Efectivamente. Sí. Habría que empezar a responderle eso. Te sudan las críticas. A mí me la suda tu TikTok. Pero igual a tu pareja no. Que vamos a empezar a mandar capturas. Junior. Bien, Cristian Díaz, qué malo, Buf. Pero é que como podes baixar tanto Arrastrouse, de repente, estar en Melilla a xogar, que xogou 15 minutos, non dando vergüenza, que solo meteu tiros libres. 24 minutos 24 para 0 de 5 en tiros. Madre mía. O sea, timador, Yo ya Melilla. Menos mal que non o fichamos. 4 pérdidas de balón. Terrible. Cristian Díaz, Que estafador. pode ser o xogador que máis cobra Melilla. No. Probablemente. Poirier. Pois eso. Sí, y Peno no sé en qué condición física está, pero a priori debería tener más caché que... Peno Euroliga. Sí. Y Stumbris ahora, espero que cobre más que Cristian Díaz. Pero... Todos cobran máis que Cristian Díaz, de De feito. feito, por eso que Cristian Díaz está en plan, por favor, no quiero ir a segunda FEP. Ano pasado onde estaba? En Estudiantes. En Estudiantes. Sí. Buah, Está, é que o sea, ACB, Estudiantes, Estudiantes. Melilla. Está ahora Gonzalo, que está con un 3-0 en segunda FEP. Está así mirando en plan, buf, el año que viene. Fichar Cristian Díaz. Home, está en Cerquiña, non? É onde Sí, está? está en Córdoba, Ah, pois mira, al lado. ahí al lado. Sí, Ya sí. está. Melilla y Córdoba están Botaste un largo, listo. un par. ¿No? Bien. Ser un largo. Bueno, Simón, ¿tes algún foro divertido? Dous así rápidos. Dos rápidos, Xa o sea. pasastes vos, pero bueno. Pero nos comentamos, hay que refrendar eso. Son dous que van da mesma captura e listo. Venga, Aí non se ve, vean. bueno, no pasa nada. Tú puedes decir. John Briggs. Ya puede el club meter a Westerman en una máquina de refrigeración, inyectarle corticoides y ácido hialurónico después de cada partido. Y después, algo agresivo, dice: porque menudo dolor de huevos es ver dirigir a Quintela y a Grelo. Qué mal le sentaron esos 15 minutos a ese señor, Sí. O señora. O chico. Chica. Chique. Robot. Un robot. Clica aquí para demostrar que no es un robot. Y luego, Sí. Miguel Rufino. Por cierto, ¿creemos que Miguel Rufino es Barrueta en el foro? No. No. No, vale. No. Voy a leerlo en SMR. Nuestro TikToker favorito lo ha vuelto a hacer. 4 de 12 en triples, mejorando el 1 de 12 de la pasada jornada. Brotes verdes. O sea, realmente es un poco nos cuando decimos clara proyección ascendente. Brotes verdes. O de brotes verdes gustoume. Brotes verdes suena a grupo indie cutre. Sí. Sí. Un poco, Como era dos toldos? Toldos verdes, brotes verdes. Brotes verdes o golpes bajos. Son todos así, Baloncesto champán. Totalmente. Bien, y vamos con dos preguntas que nos quedaron dos aficionados. Bueno, esta vai ser cortita e al pie. Espero que me respondedes no mesmo tono No. que respondería eu. Sí. Como supiste? Previsible. Credes que hai algunha posibilidade de xogar o 4 e o 5 con Dos Anxos e Kravitz? No. No. Vale, perfecto. Creemos que no. No. Y sobre todo, esperamos que no, porque igual que Epi dixo, solo nos faltó poner a Quintela de 5 por todos los golpes, pues esperemos que no haya que poner nin a Kravitz nin a Dos Anxos de 4. Xusto. Porque me ofrezco eu. No, Kravitz non pode xogar de 4. Sí, Dos Anxos tampouco. No, Dos Anxos ya non contaba, pero creo que era xogar ao 4 Kravitz e o 5 Dos Anxos, pero nin de coña. Nieto. Quintela de 5 bombitas, Bueno. Posteando aí abaixo. Moi rápido, 5 móvil. É o que lle faltaba xa, Y para ser un 5 no tira mal de 3. No, o sea, tira mellor que os nosos outros 5. Sí, sí. A priori. É bo tirador. Hai que ver os porcentaxes de Kravitz de 3. Coa dereita e coa esquerda. Eso que hai que mirar. Ten porcentaxes, Ten porcentaxes? Sí, 33%. Non sei cantos tirou. 3. O ano 3 pasado. e sobrevocina todo, supoño.
En serio? 33%? En Pro Bowlers aquí, España, 33%. Gol. Na súa segunda, no seu segundo ano na NCAA, un 50%. No segundo ano na NCAA, en que ano foi eso? Cal crees que foi? 2012. 13-14. Bien, o sea, hai 13 anos meteu un triple de 2 e o ano pasado meteu un de 3. Xusto. Supoñemos. Ahora, Mais ou non menos. vou a confirmar esas estadísticas, pero... Buf. Bien, e a outra pregunta que nos fan é si vai haber desplazamentos, porque é verdad que entramos en semanas interesantes de cara a desplazamentos, desplazamentos a Madrid para o partido contra Estudiantes, que de momento non sai nada por parte do clube, sí que nos consta que hai xente que vai ir ver o partido, e despois o de Oviedo, que o de Oviedo a verdade que co cambio de horario quedou moi atractivo o partido de Sábado Liga. ás 5. Sábado Ás 6, ás 7. 7, ¿no? Non Creo sei. que era sábado a 7. Sábado pola tarde. Sí, sábado pola tarde en Oviedo, Ponte de Difuntos, presuntamente moi bo. Casi podes ir e volver no día. Sí, se queres. Que, estando Oviedo, realmente, pues te Son podes 3 quedar ali horas. tamén, que non hai problema, pero sí, incluso hai opción de ir e volver no día, polo cual, se o bus, ou bueno, se o club fora a poñer un bus, eu creo que é un desplazamento a facer, e sobre todo que agora non é como Pumarín, podemos ir todos os que queiramos a priori. É certo. Claro. Que guai. Non hai que pelearse por entrada xa. Claro, agora non é a preocupación de Vou botar de menos, ese pabellón. cookie. Molaba, Era tío. cookie. Poder salir a pillar unha birra no descanso era o mellor. Ibas con morro, entrabas con ela que non te dicían nada. Xusto. Claro, ahora parece que este pabellón parece como más serio, ¿no? Así a priori. Bueno, si ten wifi, que é verdad que na primeira xornada non tiña. Hostia. Claro. Cuidado aí, verdad. Pois entón temos que ir todos. Claro, para compartir datos, por si acaso, para que se quede na casa, que non se jodido. Bueno, entramos aquí unha última pregunta, ahora en directo. Sí. Quen parchea mellor o 4, Brito ou Barrueta? Só vimos a Barrueta, ¿no? O 4, a Brito non o chegamos a ver. Eu creo que non. Non sei. Supoño que Barrueta. Partindo do detalle de que Outro vi día mellor a no sé- Brito no 2. Sí. Sí, é máis botador e tal. Outro día contra Guipúzcoa non xogou un pouco 4, un nada. Non recordo. Mandamoslle un mensaxe por Twitter e preguntámoslle: oye Brito, outro día xogaches algo 4 en Guipúzcoa? E comentámoslo no seguinte podcast. No, a ver, eu creo que a priori se adapta mellor Barrueta ao 4 porque creo que o rebote vai bastante ben, e B, creo que é un xogador máis puramente de ocupar espacios, polo cual para ese parcheo de 4 de abrir espacios cando xogas con 5 que poida dominar e darlle máis huecos o 2 e o 3, entendo que se xoga 4 Barrueta vai estar no 3 Brito e no 2 o mellor Barcelo, sí que che dá un pouco máis, ¿no? Que o mellor Brito que é máis todoterreno e que pode estar incluso por dentro, entrar e todo isto. Creo que Barrueta se dá menos contexto, pero mellor un contexto máis favorable para o resto de xogadores. Eu, na miña opinión, supoño que iremos vendo, porque os días que Galán ou Anderson non estén finos, vamos a ter que parchealo, por lo Sí. cual será un pouco cuestión de ir vendo. E hasta aquí Colorín Colorado, o programa de hoxe. efectivamente. Pecho 3 se ha acabado. Molto ben. Se acabou hasta a semana que ven. Beixiños, Seguramente. sí. Oh, beixiños, hai que facer así outra vez para gañar. Beixiños. Dios, somos super Idiotas. Illuminatis. Pero hai que dicir unha cousa. Non hai máis beixiños. Junior prohibiunos, porque tú, se estás así, non podes beixar. Pero nós vamos beixiar igual. Podemos beixar cun dedo diante da boca. No, pero nós non poñemos non, Aprendemos como. claro. Acreditamos que non se pode censurar o amor, así que Junior, tens que sacar ese dedo de enriba da boca, querernos máis, iluminarnos máis. E ata a próxima, esperamos que clasificados para Copa España e oxalá cun balance positivo. Veña, Venga, vámonos. beixiños a todos. Firmamos. Beixiños. Beixiños.